Bos días, chámome Manuel Iglesias Cernadas e hoxe veño a contaros o meu traballo de fin de máster titulado Deseño personalizado de puntos de carbono para o seu uso en bioimaxe. Imaxina que estás na casa dos teus avós. Quedaches cos teus amigos, pero antes de saír o teu avó diche que fai frío e que parece que vai chover. Ti dis que non pasa nada e el respóndeche con unha perla de sabedoría popular. Agora pensa noutra situación. Vas ao médico e queres que che dean un medicamento que actúe xusto onde che doe. Estas dúas escenas cotiás relaciónanse con dous conceptos clave na ciencia: o diagnóstico e os tratamentos personalizados. É dicir, detectar o que pasa no noso corpo e actuar só onde é necesario. Unha das técnicas que permite facer isto é a bioimaxe de fluorescencia. Para esta técnica necesitamos as chamadas ondas de bioimaxe, que son materias que se iluminan dentro do corpo e nos axudan a detectar problemas. Existen distintos tipos de sondas, pero no meu traballo centreime nos puntos de carbono. Os puntos de carbono son pequenas estruturas feitas de carbono que poden emitir luz cando se iluminan. O interesante é que, a diferencia dos fluoróforos tradicionais, non emiten sempre na mesma cor. Dependendo da luz que se use para excitalos, poden emitir en distintas zonas do espectro. Para entendelo mellor, imos ver un exemplo. Se deixamos caer unha canica, sempre segue o mesmo camiño ata o chan. Iso sería como actúa un fluoróforo tradicional. Pero se usamos unha pelota saltarina, esta pode dar varios saltos antes de parar. A pelota saltarina representa aos puntos de carbono, que poden seguir diferentes rutas enerxéticas e emitir distintas cores. O obxectivo do meu traballo foi sintetizar puntos de carbono que tivesen actividade óptica na zona infravermella do espectro. Isto é importante, xa que moitos puntos de carbono teñen actividade óptica nas zonas ultravioleta e azul do espectro visible, unha radiación moi perxudicial e que ademais penetra pouco na pel. A zona infravermella é máis segura e permite unha mellor penetración. Ademais, tamén estudei como afecta o pH á fluorescencia dos puntos de carbono. No noso corpo existen distintos niveis de pH e algúns estados patolóxicos poden modificalos. Os puntos de carbono responden a estes variando a súa fluorescencia, o que pode axudarnos a detectar estas enfermidades. Iso é todo, moitas grazas pola túa atención.